Son delegado de Canon en Vigo, o convenio que eu pertenzo é o do convenio do metal de Pontevedra. O cal rematou a súa vicenza no ano 2019. Este convenio, como moitos saberedes, é moi especial pola cantidade de sectores que abarca. Dende ferreterías, tendas de electrodomésticos, reloserías, ventas de repostos para coches, ata empresas como a miña que nos dedicamos a venta e reparación de fotocopiadoras. Ademais do propio convenio, en Pontevedra se está negociando un convenio do comercio vario. Se lle solicitou a patronal do noso sector que, dados os múltiples campos que abarcan, integrarnos nel, pero non hubo éxito. As asociacións que negocian non quixeron e puxeron todo tipo de excusas sen fundamento. O noso convenio estivo paralizado no ano 20 e comenzouse a negociar no 21. Durante estes meses nos levan dando largas, ademais de ofertas que rozan o ridículo, polo que a CIGA decidiu facer unha asamblea aberta para comunicarles a todos os traballadores as últimas negociacións e acordar os pasos a seguir. A decisión foi a de emprender movilizacións, as cales comenzaron o 8 de xuño, habéndose a reacción por parte da patronal. Creemos que o único xeito de asinar un novo convenio é o da loita, xa que se non o facemos seguiremos na mesma situación. O 21 deste mes faremos outra movilización e non pararemos ata conseguir unhas condicións dignas. Esperamos que todas as persoas do sector se mentalicen na necesidade de loitar, xa que este é o único camiño. Por último, unha reflexión un pouco personal. Penso que se achegan tempos moi difíciles, cunha inflación disparada, os tipos de interés en ascenso e un aumento de soldos que, según o goberno do Estado español, sitúase nunha media dun 2,5. Por certo, aproveito xa que estou aquí e alédome pola persoa a que lle subiron o 5% á miña conta. Todo parece indicar que a entrada no outono vai ser máis que complicada. Pero temos que pensar que os momentos de dificultad tamén son momentos de oportunidade. Son tempos para que os compañeiros nos noten a súa carón, que loitemos por unhas condicións dignas e que non sempre sexamos os traballadores os que paguemos as consecuencias de todo tipo de crisis. Son momentos de diferenciarnos de outros que tamén se fan chamar sindicatos. Un saúdo e grazas polo explicarme.